a construcción dunha vida que merece painame. De mesmo xeito, constátase a elitización da educación a través de recortes en becas e taxazos universitarios. Dende 2010 a 2015, 80.000 estudantes foron expulsados das universidades e non chegaron a entrar por non poder facer frente ao copago da matrícula. Así mesmo, máis da metade da población que somos as mulleres vivimos baixo unha dobre presión e explotación debido á alianza do capitalismo e do patriarcado. Iso significa que tanto sufrimos de forma máis aguda a crecente precarización da vida a través da contratación temporal e parcial, como que temos que cargar no seo dos fogares con recortes sociais en materia de dependencia, saúde e educación, acentuando a histórica dobre xornada. Compre facer mención ao caso de mulleres de rural, que o feito de engadirse a responsabilidade de sacar adiante as tarefas do campo, non só como medio de vida, senón tamén para o sustento da unidade familiar, lévanos a falar de ata unha tripla explotación. A consecuencia máis grave desta situación insoportable vivida a diario é o importante aumento do risco de sufrir violencia machista por parte das parellas. Os datos indican que dende 2008, mentre aumenta o número de mulleres asasinadas, diminúe o número de denuncias. Mátannos porque se nos imposibilita unha independencia económica, pero tamén a aquelas que decidimos desobedecer o mandato do patriarcado e recuperar as novas vidas. Migrantes, maiores, proletariado, en definitiva, clase traballadora, son os que sofren en primeira línea a explotación laboral e social e resposta dos dereitos máis básicos a explotar
capitalismo sexual gestionado por los mercados políticos profesionales, a patronal, Estado, a banca, a grandes internacionales. Por aquí, el conjunto de las clases trabajadoras ven cómo degradan y recortan todo tipo de derechos laborales, sociales, sindicales e humanos, que se acabaron a través de la lucha y que tampoco nunca llegaron a ser suficientes. No se puede seguir apurando a política económica y antisocial impuesta por el capital, por complicidad de los gobiernos. No somos dueños de nuestras vidas. A consecuencia de la imposición de estas medidas por parte de los mercados son casi 5 millones de desempleados y desempleados en el Estado español, más de 220.000 en Galicia, más de 7.300 en la comarca de Condado, e casi 3.000 no Concello de Ponteareas. Consecuencias tamén son un estado lamentable no que se atopan os servizos públicos básicos como auga, sanidade, educación, dependencia e un longo etcétera. Actualmente no consiste el Estado, un de cada 3 nenos y nenas están malviviendo por debaixo do umbral da pobreza. Cientos de miles de fogares non teñen ningún ingreso e os salarios devalúanse cada vez máis. En Ponteareas cada vez son máis as persoas que carecen do máis básico para vivir, como a alimentación. Ademais son cada vez as persoas que perderon ou están a piques de perder a súa vivenda por non poder pagar a hipoteca ou non poder asumir a cota de aluguel. En Ponteareas, até de agora, houve máis de 400 desfiuzamentos e casi un cento de casos pendentes en dependencias judiciais. Cando hai multitudes de vivendas baleiras en mans da banca, sabendo que a principal víctima destes desfiuzamentos é a clase traballadora. As desigualdades sociais son cada vez maiores, seguindo a lógica de acumulación capitalista e pasado o período de concesións do capital para deter o avance da loita obreira mediante o estado de benestar. Ante a situación de pobreza e de perda de os dereitos, a clase traballadora vese obligada a organizarse para acceder ás necesidades máis básicas que ten o Estado, que o Estado non garante. Tamén a nivel local, onde o novo goberno levantou unha política no eido social continuista, sin unha estrategia definida baseada na variedade e con prácticas que asistir. A participación e control da veciñanza na política local chega a ser inexistente. O Consello Sectorial Social é unha caricatura do que diversos colectivos demandamos, sendo utilizado pola Xunta de Goberno de forma oportunista para vender unha imaxe falsa da súa gestión. Pero non só negan o dereito a unha vida digna, senón que puxeron a lei mordaza que supón a legalización da represión policial. Criminalizan movilizacións sociais blindando as políticas antisociais e de ataque aos traballadores e traballadoras, mostrando así a súa faciana máis autoritaria e fascista do Estado mediante as multas desorbitadas que castiga a protesta na